Bueno, eh as folgas de setembro dos 72 en Vigo eh responden en en primeiro lugar a a unas reivindicacións eh, laborais, é dicir, eh, en Citroën ten lugar a negociación do convenio colectiva e un desacordo eh e os traballadores eh, eh se se plantean eh facer un unha serie de paros, non? En Citroën piden unha xuntanza comigo a Comisión Obreira de, de Citrón que, que, que facemos no, no monte eh, viñeron por, por Citrón eh, Isidro Gómez e un... Y... Eh, Isidro Gómez e eh, tamén un que chamábamos Un compañeiro que chamábamos Pontevedra. O motivo da consulta conmigo era que eh, en Vigo Obreiro Que eu dirixía, eh, que eu era o órgano de, de Comisións Obreiras de Vigo Planteáramos, despois dos paros solidarios en marzo eh, Con Ferrol, despois da masacre Pois planteábamos que, bueno se parou solidariamente e se volveu ao traballo e planteábamos que quedaba pendente unha folga eh, xeral eh, en Vigo daí o motivo da consulta acordamos dar luz verde ao paro aos paros de, de, de Citroën sabendo que eso moi probablemente levaba a, a unha folga xeral era a nosa estrategia de luita de loita en defensa dos intereses traballadores e contra a, di, a dictadura Esas reivindicacións laborais pasaron a reivindicacións solidarias cando outras fábricas se solidarizaron con Ferrol porque a empresa despois de parar Citroën pois fixo eh, unha serie de de despidos e e e conforme se foi generalizando a folga en Vigo eh houve 4000 despidos eh en en todo en todas as empresas eh de Vigo de maneira que se extendemos a a folga eh xeral e, e intentamos a toma da da cidade a cidade polos traballadores en solidaridade eh con con Citroën Logo en terceiro lugar, esas reivindicacións primeiro laboral e logo solidarias transformanse en reivindicacións políticas, democráticas, porque o que estaba en xogo é a liberdade de folga, de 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 reunión, de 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 manifestación, no? De maneira que con unha evolución moi rápida de días, eh o que o que é un conflito laboral se transforma en un conflito político, é dicir Vigo contra

Bueno, as lembranzas personais que teño pois van na, no, na dirección seguinte. Eu era o responsable eh, do Movimento Obreiro no, no partido en, en, en Vigo, non? Entón, a, me, a miña primeira inquietude é pasar a clandestinidade para poder seguir exercendo a miña a miña función. Entón, os recordos son, pois, eh, eso de, de ir de casas en casa de familiares normalmente, e eh, polos camiños, eh, movíme máis ben na zona de Castrelos e eh, Perirón, onde tiña, teño, eh, casas de, de, de familiares, traballadores, eh, tamén, e logo, dende ali, dende, dende Castrelos, movíame polos camiños, eh, paralelamente a, a, a Gran Vía, non? procurando evitar, pois, eso, todo, eh, coches, eh, autobuses, eh, taxis, calquera, calquera medio de comunicación que podía, pudiera ser fácilmente interceptado por, por as forzas policiais que teñan tomada a, a, a cidade. Entón, por donde máis anduve, eh, dende, dende Castrelos, eh, eh, hacia arriba, hacia, digamos, hacia Paz de España, por San Pedro, mau que me daba acceso a teis e o calvario aínda que tamén iban na, na outra dirección, pois cara, a, as travesas e, e e e todo eso. Eso eso por un lado. E, o meu horario durante os 15 días de folga era trataba de ser regular, o, o cual pois claro requería que non me collera a policía, no? Polas mañáns eh, xuntábame co comité de folga General un ou dous representantes de das fábricas eh, máis importantes para recoller información e di, discutir un pouco con eles a orientación da da folga que tiña unha dimensión política dende os primeiros días eh moi evidente. Polas tardes eh volvía a casa na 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 que provisoriamente estaba eh, eh redactaba o, o meu diario da eh, da folga, non, dúas ou tres páxinas manuscritas que ainda teño que que publicar, está inéditos e despois do diario que servíame para orientar para ordenar e clasificar toda a información do día, pois redactaba a octavilla do Comité de Folga General unha cada, cada día. A, algún día pola noite eh, tamén xuntábamos, xuntábame co, co Comité Comarcal do, do PCG, etc. Recordo unha vez eh, pois, ao, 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 ao lado de, do Colegio Amor de Dios en, en Coña, ali, en Colla, ali entre, entre as ervas <laughs> agachados, eh, en fin, eh, era todo así enormemente eh, eh, precario, eh, eso, andábamos por eso, por os campos, por os montes, porque a cidade eh, eh, nos hacía moi moverse pola cidade non facía moi vulnerables a as forzas a a, a a agresión das forzas policiais. Bueno, eh digamos que que nos estábamos a a facer un un traballo eh, militante que se correspondía coa nosa propia tradición e experiencia anterior, ¿no? Entonces, eh, eh aí é onde no, no ese oído, no que nos eh, eh movía, ¿no? Eh E, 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 igualmente esa relación íntima entre entre o Partido Comunista e e Comisións Obreiras que Que, que está prácticamente na, na orixen de, de ese renacer do movimento obreiro que sigue a folga do, do, de 1962, onde Vigo eh, un papel eh, importante, no? Entón, pois, nada especial, máis que eh, era unha ocasión eh, importante que surdía do propio Movimento Obreiro para ir a, a unha folga xeral que que, que, que asudase nese, nese camiño en Vigo, digo unha folga xeral en Vigo, que asudase nese camiño no que estábamos tantísimos comprometidos no conxunto de, de España de ir a un, un derrocamento eh, da dictadura pacífico, pero eh, moi firme dende a rúa, non? Bueno, primeira hai que entender que hoxe es, eh, pues resulta extraño, ¿no? despois de, do de que viu, eh, de, de, cada un funciona con grupos que procuran infiltrarse nas empresas, nas universidades, etc. Que era, que era tamén, tamén o, o que pensaba uh, o, o, régimen de Franco, eh, que todo era infiltración. Sin embargo, eh, eu creo que as cousas eran distintas. Eh, eh, Obreira nace como un movimento espontáneo por, por, contra o sindicato eh, vertical que o PC eh, decide apoiar Nun, nun, casi dende o principio a historia de Marcelino Camacho ese sentido moi, é moi evidente tamén, tamén en Galicia aí eh, o, tanto militantes comunistas como do movimento obreiro acordan eh, entrada no sindicato vertical para utilizálo para promover a loita obreira e as propias comisións obreiras o que foi un éxito tremendo e aí se produzo unha relación eh, de eh, bilateral, non, eh, unha doble en unha dirección, por lo tanto militantes eh, comunistas nas nas empresas eh, axudaban, creaban ou axudaban a potenciar as comisións obreiras e por outro lado dirigentes eh, de e, e militantes do movimento obreiro eh independentes, eh pois se se, se achegaban ao Partido Comunista, o caso máis evidente de Valdino Varela, no? que que originariamente viña dunha familia eh camp eh anarquista. Por lo tanto, digamos que se produce aí pois es unha íntima relación entre movemento non é só entre comisións obreiras e o Comunista, unha íntima relación entre o movemento obreiro e o e o Partido Comunista, o movemento obreiro que ten valla esa fórmula organizativa de comisións obreiras e de asambleas de fábrica. Eso, eso é es moi difícil de entender cando despois impón esa dinámica de grupos diferentes que, que como dicía o Résime, se infiltran aquí a lá. La... Non, non, neste caso non houve infiltración, houve unha produción espontánea de, de, de militancia sindical e política que, que, que acabou no Partido Comunista, en definitiva, en meu caso tamén, eu entrei no Partido Comunista na universidade, pero viñado do sindicalismo democrático na universidade, do sindicalismo democrático estudiante da Universidade de Madrid. Entón, empecé na actividade sindical e, e, logo me aderín ao Partido Comunista simplemente porque era o que máis estaba apostando pola recuperación dos movimentos sociais e pola luta contra contra a, a dictadura. Por lo tanto, volvemos ao mismo. A íntima relación entre o Partido Comunista e a Comisión Sobreiras é, ten que ver con esa íntima relación entre reivindicacións económicas, reivindicacións sindicais e reivindicacións políticas nesa parte final de, do franquismo. No? Eh, no, no ano 72, eh, cal foi a aportación do Partido Comunista a folga xeral? Y, pues pois, bueno, primero orientación política, porque no estábamos en esa estrategia de, de folga sonoral e de folga nacional para o derrocamento da, da ditadura. ¿no? Eso é o máis importante e é no que eu estaba empeñado ¿no? e correspondía máis a miña responsabilidade orgánica. ¿no? pero tamén non é menos importante o Partido Comunista de Galicia en Vigo e, e, e puso o seu aparato de propaganda ao servicio do, de, da folga. E, eso é moi importante porque era o aparato de propaganda que servía a Eh, eh, para nos nosa actividade en todo o consunto de Galicia e, era enormemente eficaz e, e eso nos permitía sacar unha autovilla diaria porque eso, do Comité de Folga Seral porque iso era, digamos, o único medio de comunicación que tiñamos eh, con, a parte das, das, das asambleas e eh, cos cos traballadores e co e co resto dos co resto dos vigueses. E tamén eh de, de, tamén se aportou desde o partido os seus contactos para para facilitar información a, a aos dirigentes obreiros, concretamente en Telefónica, porque nos permitía saber digamos, o movimento do, do, do enemigo, non? É dicir, as unidades que chegaban aquí, eh, eh, de represivas, eh, en fin, e iso foi moi útil, no seu momento, no meu diario, tomaba, está todo anotado puntual, puntualmente, porque a información que tiñamos nas xuntanzas pola mañán era na doble, nesa doble eh, dirección, eles me contaban O, pois é a última asamblea obreira local que é moi importante ou, ou as noticias eh, das manifestacións ou de, de todo eso e eu tamén a información que tiñamos a través dos contactos do, do Partido Comunista de, de Galicia en Vigo. Bueno, mira, é eh, que realmente eh, con todo eh, o, en fin, a dificultad que hubo e a, e a represión eh, a folga Desos, desas dúas semanas eh, en Vigo, desas dúas semanas de setembro, foi unha gran victoria histórica. Aguantar 15 días frente a toda a represión que nos caiu en Riva é un éxito enorme. Hai poucos casos en, a, en España que se cadran nalgúnha localidade do Baixo e Obregá, pero pouco, pouco máis. E efectivamente eh, se houbera se houbera eh, se si, si, esto por exemplo se si, si, esto se hubiera generalizado eh, no consunto de España e eh, hubéramos sido quen de, de facer unha folga xeral e unha folga nacional era a maneira que tiñamos para decir que se uniran as clases medias e, e, outro, e outros sectores non? pois houbera habido unha transición moi diferente porque non sería transición negociada co, coa, coas forzas aperturistas do réximen como foi senón que sería unha rutura democrática eh, neta non? eh as estructuras do réxime anterior, do réxime franquista, hubieran desaparecido para para ser eh remplazadas eh pola estrutura democrática, non? Eh por, ¿no? eh, ¿por que eh o resto de España non fixo o que, que fixémonos en Vigo? Bueno, pois pues é unha boa, unha boa pregunta. Eh probablemente mmm, conta moito a memoria da represión que que se iniciou en Galicia en 1936 e, e que deu lugar pois eso a, a desaparicións si, e, asesinatos de decenas de miles de, de xente demócrata, de xente de xente de esquerda. Eso outros colegas historiadores teñen falado como ese temor está presente aínda na Na, na, trans, na transición o cual concede máis valor ao que fixemos en Vigo e tamén en Ferrol eh, ese, nese, nese mismo ano, donde pois, a clase traballadora foi, foi capaz de, de vencer ese, ese medo e, e plantar de cara a, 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 di, a dictadura, o cal nos, nos enchía de orgullo como, como fillos de, da clase obreira e como militantes eh comunistas non puido ser, pero nos eh, en definitiva o intentamos en Vigo e antes de Vigo en Ferrol, no. Hola, hola, óyote mal. Sí, pues si, vos si podes subir a voz mellor, dime. Igual, pero é igual, en hoyo. Mayor, sí, vale. Dime. Mira, sí. Mira, a represión foi desproporcionada, polo que dicíamos antes. É, é, decir, si, si o de Vigo se repetira no resto de España, a ditadura caía pois como outros regímenes dictatoriales dende a rúa. Por lo tanto, había que eh, eh, abortar esa, esa experiencia de loita sindical e, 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 e democrática. Entón, a cidade foi ocupada, viñeron xente da Brigada Político-Social, da Policía Armada, De, por todos os lados participou tamén a Guardia Civil, por exemplo, eran gardia civils os que eh, via, viaxaban nos nos autobuses de Pitrasa porque cando dende as fábricas que quixemos par, paralizar a cidade eh, pois eh, no, pensábamos que, que o fundamental era eh, eh, parar eh, vitraxa, pero claro, os, os grupos de traballadores que o intentaban atopábanse Eh, pois eh, como mínimo unha, unha parella de guardia civis en cada, en cada, en cada autobús. Por lo tanto, hubo realmente unha enorme concentración de forzas re, represivas, auxeches, detención, malos tratos, torturas, en algún caso. E, eso xenerou unha reacción de medo, eh, sobre todo na clase media, que a diferencia do que sucedeu en, en Ferrol, que se uniron os traballadores en resposta a masacre, eh, en marzo deste de mesmo ano de 1972, pois en Vigo a clase media non, non entrou en escena, non participou, non se solidarizou eh, democráticamente cos, cos traballadores eh, industriales. De feito, non o farían hasta o 4 de Nadal de 1977 na manifestación pola autonomía. Logo, tamén hai que facer notar a vergonzosa, vergoñenta, colaboración dos empresarios de Vigo con esa represión. Sa había eh, eh despachos da brigada político social en algunhas empresas, van, Costame, no o caso de de Barreras, que onde traía meu pai, meu tío, meu primo es coñezo máis, no. E pero pero che, pero a través de, de de do gobernador civil eh os empresarios aceptaron ignominiosamente despedir a esos 4.000 traballadores que, que querían, en definitiva, eh, que, que fueran readmitidos os traballadores eh, despedidos eh, polo paro de, de Citroën. Por lo tanto, como decir, se si non queres caldo, dúas, dúas tazas. Aposta do réximen por derra, por impedir a folga xeral de Vigo foi tremenda. De esos 4.000 quedaron 400 despois de, de, do fin da folga, Eh, eh despedidos, eh, é dicir, é eh, un problema que non se resolverá dunha maneira plena hasta a amnistía de 1970 eh 70 e, e, e con agora con eso vou rematar, é dicir, que o, o coste de da clase obreira eh, nesa nese, nese neste episodio do que estamos a falar de de loita pola pola democracia en, en Galicia, pero tamén en España, foi, foron sobre todo os, os despidos. É dicir, que neses catro anos que hai, per cinco anos, perdón, entre 1972 e a promulgación da amnistía en 1977, moitas familias o pasaron eh, moi mal. Alguns emigraron, outros viviron de, nese tempo dunha maneira eh, abondo precaria porque o réxime seguiu controlando e non había maneira de, de que atoparan emprego eh, en outros sitios. Nalgúnas empresas se conseguiu, eh, algúnas readmisións, pero ese problema quedou pendiente ata eh, a amnistía. De feito, en 1976 eh, eh organizamos a primeira manifestación eh, pola Eh, eh sin represión, es decir, que puidemos manifestarnos por unha negociación que eu fixera co gobernador civil daquel daquel entón que despois entrou unha a bastante bastante aberto, non, era na época de Suárez e eso foi en 1976. Pois hai unha foto ali de, de, da manifestación diante de do, do Club Náutico de Vigo e todos son puños, é un bosque de puños. Una, e a maioría das pancartas eran pedindo amnistía sindical, non tanto amnistía política, non, como amnistía sindical. Por lo tanto, eh, tanto a democracia como Galicia teñen unha gran déboda eh, cos traballadores de Vigo e Ferrol que que que, que habería que que habría que susanar, pero non sei se si, se si se fará. Hai algúns detalles por aí pero non sei se se fará eh, sencillamente, inda que a historia é eh, así, non? Eh, logo a escriben eh, eh, os vencedores, e nese caso os vencedores de esa, de esa transición que, que foi que, que garantiu, non quedaba outra solución que aceptalo, pois pues, unha continuidade do franquismo, no franquismo incluída dentro das institucións como, como, como foi, como é o exército sobre toda a magistratura non? entón eso vende eso vende, vende ali e eso explica tamén porque eh, en Vigo todavía non hai que acabamos de pedir unha vez máis ao Concello un, un lugar eh, de, de, dedicado a, a, a folgado do, do, do 72, a diferencia do que, sin embargo, eh, aconteceu en, en Ferrol. Entón, vamos moi retrasados. Vimos de celebrar, eh, estamos a celebrar o 50 aniversario da folga do 72, como si fóramos, como se si non tuvera nada que ver con, co, coa democracia que hoxe eh, disfrutamos. Eh, e, bueno, as cousas hai que facelas non porque porque teña un reconocimiento, sino porque que o correcto que o que fixémono na, en naquela ocasión e e, e a facer se si, se si, si se dera esa situación e tuviéramos azos e eh idade para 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 el. Si sí, si, sí, ningún problema. De acordo, salerá, salerá en nos eh, os obes. Perdón. De acordo, pois pues...